Proxecto, querido alcalde, querido amigo Antonio, moitas gracias por recibirnos aquí nesta casa que me acaba de enseñar, ainda que xa conocía no seu exterior. Non tuve a oportunidade de conocela interiormente, hoxe o alcalde tuvo ben que a pudéramos conocer por dentro, que está casi prácticamente rematada, e polo tanto este Museo de Santo Domingo, pois fermoso edificio, e fermosa tamén é a súa rehabilitación. Polo tanto, vaya antes que nada a miña felicitación tamén polos traballos que aquí están a facer, recuperando precisamente o patrimonio. Darles as boas tardes a todas e a todos que están aquí, de maneira especial, neste caso, o alcalde da Guardia, José Manuel Domínguez Freitas, tamén o alcalde de Oia, que finalmente temos aquí con nós, Alejandro Rodríguez, neste caso o alcalde compañeiro, diputado, neste caso conmigo, o alcalde do Rosal, Jesús María Fernández Portela, e tamén, como non, a alcaldesa de Tomiño, Sandra González. Estamos aquí esta tarde para presentar algo que decía ben o alcalde, que probablemente a veces non lle damos a importancia que o que hoxe poñemos en marcha, pois probablemente vai a ter no futuro de miles de veciños da comarca, veciños e veciñas da comarca do Baixo Miño. Porque hoxe comeza, de alguma maneira, un novo atractivo para o rural. A Diputación de Pontevedra entendeu que hai unha prioridade neste momento na nosa provincia, que é aquilo de que vivas donde vivas, temos que intentar ofrecerlle a todos os ciudadanos as mesmas posibilidades. E, por lo tanto, entendíamos que hoxe hai un déficit importante no que son as novas tecnologías para aquelas persoas que viven no rural, neste caso, da nosa provincia. E por eso se decidiron adherir a este plan da Diputación un total de 55 municipios da provincia de Pontevedra que van a ter posibilidades de acceder a internet, sobre todo, como digo, naqueles barrios diseminados que teñen nos seus municipios. É evidente que non están todos, non están os 62, porque, bueno, pues algúns corresponden a grandes poblacións que neste caso teñen población suficiente para que as operadoras de telefonía leven ali, neste caso, a rede de banda ancha ou, neste caso, acceso a internet. Pero se non fose este plan, evidentemente, os veciños e veciñas desta comarca e de outras comarcas, sobre todo do interior da provincia de Pontevedra, non tendrían posibilidade prácticamente de ter acceso a esta ferramenta de traballo e a esta ferramenta de consulta. E ademais van a ter esta posibilidade a un precio de 17 euros. 17 euros mes por un mega, que en este momento é un precio razonable, ademais por un servicio de calidad, que é o que realmente neste caso se pide. Por eso vamos a poñer a provincia de Pontevedra no liderazgo, neste caso en Galicia, do acceso a internet ou do acceso a banda larga no que é precisamente o rural, e tamén non o rural, porque incluso aquelas zonas periurbanas van a ter a posibilidade de acceder a internet, incluso os cascos urbanos, se de alguma maneira, ainda que teñan hoxe red de cable, pois poden tamén, evidentemente, acceder a este servicio, porque probablemente sexa máis económico que o que están recibindo na actualidade. O que pretendemos, precisamente, coa rede de Repoblar, que ten un nombre, como poden entender, moi axeitado, porque non hai que olvidar que somos unha provincia na que vivimos casi 1 millón de personas, pero hai municipios no interior da provincia de Pontevedra e en algunhas outras zonas do rural que están quedando despobladas. Por lo tanto, este proxecto tamén pretende precisamente fijar población en esas zonas donde en este momento personas moi xóvenes me teñen preguntado: vamos a ter aquí acceso a internet, porque senón tendremos que ir a vivir, pois neste caso ao casco urbano de Tui ou a Vigo ou ás cidades que teñen acceso a internet, porque a internet é unha ferramenta, como digo, de consulta, de traballo, de información, que é indispensable nos tempos que vivimos. Con este proxecto vamos a posibilitar que 525.000 personas poidan ter unha conexión a internet de banda larga na provincia de Pontevedra, das cuales 40.000 personas pertenecen, neste caso, ao Baixo Miño. Para ser exactos, 39.487. En concreto, o 98,3% da población vai a ter posibilidade de ter este acceso, porque ainda queda un pequeno desfase de población, moi pequeno, como comprenderán, porque este é o 98,39, despois veremos unha diapositiva,
quenes son os que de momento non van a ter posibilidad, pero eu creo que nun período corto e medio plazo si o van a ter, porque, xa digo, 525.000 personas na provincia de Pontevedra que vayan a ter acceso a este servicio é creo que unha transformación total en relación ao que tiñan hasta ahora e o que van a ter no futuro. E ademais, hai que decir aquelo desde cando? Desde xa mismo, porque levamos prácticamente 2 anos traballando en este plan e non vimos aquí a presentarlles nada que non sea operativo desde ahora mismo. Solo depende, evidentemente, de que ustedes, que os veciños, especialmente os alcaldes e alcaldesas que aquí están, pois lle trabaden aos veciños si teñen inquietudes e queren contratar este servicio. Este servicio se pode contratar desde xa mismo, excepto en un punto que estamos aí, precisamente o alcalde incidía en que agradecía unha Comunidade de Montes porque vamos a colocar aí unha torre para poder, de alguma maneira, pois enviar a señal, que esta é unha señal a través das ondas, que ten un alcance de 12 kilómetros, como ahora lles pondremos, e que vai a permitir que en ese radio de 12 kilómetros todas as persoas van a ter a posibilidad de acceder precisamente a internet. Este investimento que pon en marcha a Diputación tamén con fondos europeos suporá unha inversión de 7,5 millóns de euros, que é un importante esforzo inversor. E a maiores eu aquí teño que agradecer primeiro a coordinación, porque creo que debemos estar coordinados, e segundo tamén a colaboración da Xunta de Galicia para poder dar acceso a internet, sobre todo, como digo, no ámbito periurbano das vilas de Pontevedra e no ámbito rural da provincia de Pontevedra. Se non fose, evidentemente, gracias á colaboración da Xunta de Galicia, non nos hubiéramos podido apoiar para emitir esta señal nos postes e nos remisores que ten a empresa pública de Galicia, Retegal, que desde aí tamén se ofrece, como saben, a señal TDT para poder recibir a señal de televisión. Por eso firmamos un convenio de colaboración, neste caso con a Xunta de Galicia, que nos permite precisamente esa coordinación para trasladarlle a todos ustedes, neste caso, a posibilidad de ter acceso a banda ancha, neste caso a internet. Xa decía que isto nos vai a permitir pois liderar, neste caso a Comunidade Autónoma de Galicia, en servicio de novas tecnoloxías. Pero iso non é o importante. O importante é que ustedes dispoñan da ferramenta, non? De nada vale ser primeiros se non temos a ferramenta. Se a temos, eu creo que o importante é dispoñer dela e, polo tanto, poder utilizala. O precio que ofrecemos en este evento é de 17 euros por 1 mega, que foi a través dun concurso público que lle foi adjudicado neste caso a unha empresa de ámbito nacional, que é Iberbanda, do Grupo Telefónica, que vai a posibilitar que poidamos ter en este momento o precio máis económico, neste caso do territorio español, para o servicio que se ofrece. Ademais, se ofrece a través desta mesma compañía o servicio de telefonía fija, prácticamente pola mitad do precio que en este momento ustedes están pagando por un teléfono fijo no seu domicilio. A maioría están pagando entre 12 e 15 euros por un teléfono fijo no seu domicilio, o que neste caso a cuota de línea dese teléfono, e polo tanto esta compañía ofrece por 6 euros mes. É ben certo que agora moitos xa non teñen nin fijo porque se van todos a un teléfono móvil, pero se aqueles persoas evidentemente queren ter esa posibilidad, o van a ter pois por este precio razonable, que creo que todo o que sea abaratar, e máis nos tempos que tocan, pois todavía moito mellor. En definitiva, esta é unha rede que traerá novos servicios, como se fose realmente unha carretera. Agora viña de clausurar unhas xornadas de turismo en Vigo, donde estaba todo o arco empresarial que representa o turismo na provincia de Pontevedra, que non é pouco, e ali había varias casas de turismo rural que non teñen acceso a internet. Esta fórmula vai a posibilitar que moitos establecimientos, ao final son pequenas empresas, teñan tamén a posibilidade de acceder a internet. Neste caso, tamén aquelas empresas que queiran posibilitar ou ter a súa disposición un volumen maior, neste caso de megas a súa disposición, o poderán facer tamén. É evidente que será pois un incremento, tendrá un incremento, pero creo que eso lle vai a ser posible. A maiores decir que con esta ferramenta nos vai a poder permitir poñer en marcha a administración electrónica, non só na Diputación, sino tamén nos concellos adheridos, que creo que é algo fundamental tamén, porque non deixa ser unha ferramenta importante para os ciudadanos
que viven en cada un destes concellos, que en definitiva nos vayamos adecuando tamén a facilitar, neste caso, todos os servicios aos ciudadanos. E iso, en definitiva, é o que a min me toca, de alguma maneira, explicarlle, porque agora me acompaña, ademais, neste caso, o jefe do Servicio de Novas Tecnologías, que é Amancio Varela, e que vai intentar de maneira moi breve explicar, para que despois poidan ustedes preguntarnos todo aquilo que sea importante, que teñan dudas, que lle podamos de alguna maneira aclarar. E quero agradecerlle, como digo, a él e a todo o seu equipo a labor magnífica que en tempo foi ardua, porque, xa digo, levamos moito tempo traballando en isto para poderos chegar aquí e poder decirles, ustedes a partir de mañán deben e poden darse de alta, non foi nada fácil. Por lo tanto, todo ese proceso de meses de traballo nos posibilita que hoxe podamos estar aquí diante de todos ustedes ofrecéndolle desde xa mismo este importantísimo servicio que o futuro nos leva a que isto é unha gran oportunidade, que, como digo, non tendrían se de alguma maneira non hubiéramos mostrado o noso interés en que ahora mismo era necesario para que a población do ámbito rural da nosa provincia